Agradecerlle ao alcalde Miguel aquí presente, así como o resto da corporación, pois é para min unha verdadeira honra estar hoxe aquí. Felicitarvos a vos e a todas as persoas que facedes posible esta festa, que fai do bolo un lugar de encontro, de convivencia, de lembranza e tamén de garante de futuro, pois a vosa idea de que fosen os cativos os que cos seus dibuixos deseñaran o cartel, penso que é a mellor das formas de facer que perciban a importancia que teñen este tipo de eventos. Quero tamén saudarvos a todas e todos os que os estades aquí, viaxando no tempo, baixo a mirada da Torre do Castelo, que é a parte esencial da historia do municipio, enchendo esta praza de festa, de artesanía, de sabores e de tradición, porque cada un dos postos, cada traxe e cada mostra de artesanía non son outra cousa que unha sentida homenaxe á nosa memoria. E aquí celebramos justamente iso, a ilusión dun pobo en preservar e poñer en valor as súas raíces, coa idea de que o paso do tempo non as deixe no esquecemento. A verdade é que este 2026 está sendo un ano moi fermoso en canto a miña relación con este concello, pois ademais deste primeiros meses que tiven a sorte de entrar a formar parte como padroeiro da Fundación Lloso Xosé de Balbuxán, de man da Manolita, de Marina, a nosa presidenta, e toda a entrañable familia deste diseño que foi Lloso. A través desta fundación, a vos seguro que co traballo e co apoio das institucións poremos en valor o seu legado e a súa lembranza. E ademais, vou tamén ter o prazer de colaborar no cidade con toda a seguridade que o entroido do bolo é o que tanto merece. Certamente, o meu vínculo con esta terra ven de longe, xa que por parte materna teño as miñas raíces en Celeirós, nas Ermitas e tamén nas Escadas, aldea de que case poderíamos decir que por proximidade tamén forma parte deste lugar. Por iso quero agradecer tamén a miña presencia aquí, en nome de dúas persoas moi importantes e de gran recordo na miña vida. O meu avó Pepe de Celeirós e a miña avó Maruja das Escadas e das Ermitas. Non me cabe ningunha dúbida de que hoxe, dende onde nos estean vendo, vanse sentir moi felices e orgullosos de ver a un dos seus netos falar da terra que foi e que sigue sendo a súa, de dúas aldeas que foron o seu fogar e que unían a través da bella ponte da Teixeira, que o avó cruzaba para ir mocear coa máis fermosa das rapazas, de que, por certo, gardo con especial cariño a medalla da súa eterna virxe das Ermitas. En Celeirós naceu a miña nai, naquela porta verde que víamos dende a estrada cada vez que pasábamos polo cruce da General. Así que en nome do Pepe, da Maruja e da miña nai Pili, graciñas de novo por traelos a todos de volta a esta súa casa. Hoxe todas e todos celebramos esta feira en Mandiña, na que lembramos aquel puñado de valentes que nos inicios da segunda década do século XV ergueronse a peito espido para loitar contra a opresión e as injusticias. En definitiva, para buscar un mundo máis libre, máis xusto, e no que a igualdade fose o camiño polo que transitar. E nesa seguimos hoxe, loitando polo mesmo mentre nos vemos obrigados a soportar actos como os que suceden en Palestina, en Ucraína ou no Sahara Occidental, recibindo ameazas que chegan dende a prepotencia norteamericana e tamén no noso país, vendo tanta xenofobia, tantas prioridades nacionais, e esa nocenta violencia del xénero que nos inunda e que aún lle fai avergoñarse realmente de ser. Os irmandiños loitaron daquela queimando e destruindo. Hoxe nos debemos facelo coa palabra, co entendemento e con moita empatía. Todas e todos somos iguais, como dicían aqueles valentes irmandiños, aquela xente brava que foi precedida neste concello por outras civilizacións. Porque estamos nunha terra que tamén habitaron os németas, galaicos asentados en Nemetobrix, que nos deron chamar Bolóbriga a este lugar. Unha derivación do termo Bolobrix, que en verbas do experto filólogo Higinio Martins, unos termos Wolom, que significa o país de abaixo, entendido en termos xerárquicos, e Brig, que nos fala dun lugar situado nun oiteiro, e o que é máis importante, dunha vila alta e forte. Porque iso sigue sendo o bolo, un concello que chegou ata nós moldeado polas mans de xente forte, de persoas que cuidaron desta terra de xeración en xeración e que mantiveron a parte material e tamén a inmaterial, as costumes, a fala, a historia e, como non, a esencia máis pura desta maravilla ourensá. En lenzos e libros, polo xa citado Lloso, e que está cheo de riquezas etnográficas e de tradicións que poñen en funcionamento os 5 sentidos. O oído, que nos permite escoitar os Xudas estupando a beira do Viveiro, a vista, que nos trae imaxes tan icónicas como as do xigante que en Celavente domina un touro, o gusto, co que saboreamos as lendas que nos adentran nunha cova das Ermitas,
o facto que nos deixa o recendo das xeituras, as que Jacinta lle cantas, e o tacto, que nos leva a cariñar as cintas das máscaras de Busan, mentre xiran o ritmo da danza que enche o inverno do bolo de luces e de cor. Porque o fulión, que co seu estondo acompasado servinos en hai moito tempo para comunicarnos por deuses da natureza, é tamén un símbolo de identidade propia co que o bolo se amosa ante o mundo. O mesmo que sucede con esta feira que aquí celebramos, unha mostra de unión, de arraigo e de sentimento de pertenza a esta terra ceibe que se deita a beber das augas dos Ares e do Viveiro. O bolo é o que aquí vemos hoxe, xuntanza, hospitalidade, bo ambiente e lembranza de tempos pasados. Atributos que nos permiten sacar peito porque sabemos que estamos nun lugar único, nunha terra que nos enche de orgullo, que nos emociona e que nos fai sentir verdadeiramente afortunados. Así que por todo isto, viva a Feira Armandiña, vivan as terras do bolo e viva a xente do bolo. Viva!